Na Casa da Cultura de Chantada volve ser Nadal. Iso é alo menos o que nos traslada a nova mostra que esta tarde inauguraban neste espazo expositivo algúns dos seus protagonistas e algunhas autoridades locais. Un total de 9 fotógrafos trasladan visións ben diversas sobre esta época do ano, fría e cálida ao tempo. Trátase dunha acción cultural enmarcada dentro da programación do Nadal de Begonte. Xulio Xiz, escritor e xornalista, foi o encargado de abrir hoxe esta mostra como representante do Centro Cultural José Domínguez Guizán, impulsor do Belén Electrónico de Begonte e tamén do grupo fotocinematográfico Fonmiñá. É unha exposición de fotografías sobre o Nadal. Teñamos en conta que isto procede do Belén de Begonte. Belén de Begonte é que en Begonte o Nadal dura casi 2 meses, desde o 1º de decembro hasta o último sábado do mes de xaneiro, casi 2 meses. Entre as actividades están o Belén Electrónico, o Museo do Belén, 4 certames literarios e este ano esta fotografía, esta mostra de fotografías sobre o Nadal onde 9 fotógrafos lucenses afeccionados pero moi destacados, aportan a súa visión sobre o Nadal. Son visións totalmente diferentes, como se o Nadal fora, e é poliédrico, e entón vese da máis diversa maneira, desde o Nadal típico da neve hasta o Nadal da vida, donde as persoas se van consumindo ou languidecendo, por decirlo de alguma maneira, pero, en fin, é un panorama de imaxes do Nadal que planteamos de xeito itinerario, que van recorrer toda a provincia de Lugo, pero este primeiro ano estuveron primeiro en Lugo, logo en Begonte e agora en Chantada. Os autores son Eduardo Ochoa, Miguel Calvo, Fernando Gago, Miguel Fraga, Xosé Manuel Otero, Toñi Fernández Ónega, Xosé Manuel Guisasola, G.L. Méndez e Ixinio Flores. O rexedor chantadino fixo de anfitrión na inauguración oficial desta nova exposición. Inda que sea xa un pouquiño despois da Navidad, isto prolónganos na Navidade, porque probablemente eu ainda non lle dei un percorrido, que sí que o vou a facer. Preguntáballe a el se tiña moitas fotografías da Terra Chá, porque el ten moito que ver ca Terra Chá, indudablemente, e tamén con Chantada, incluso foi pregoeiro da Feira do Viño, me parece que alá polo ano 92, e ainda fai pouco recibiu un premio nunha adega aquí en Chantada tamén, que vostedes estuveron ali tamén, non? E, bueno, pois, deste home, para min é un tremendamente polifacético, tanto che fai un roto como un descosido, e agora vémolo con estas cousas que me parece moi ben. Ten máis tempo que antes, me imagino, para dedicarse a isto, porque debido á súa idade, ainda que é xoven, fai como a min, é xoven de momento, non? pero, bueno, pois ten moito tempo para dedicarse a isto, e a calquer cousa que lle toque, pois millora ao 100%, entón, felicitalo nese senso e que, bueno, pois, en Chantada recibímolo cos brazos abertos. Cal é a súa relación coa organización de todo este amplo programa relacionado con Nadal de Begonte? Bueno, eu son vicepresidente do Belén de Begonte. Belén de Begonte naceu no ano 1972. Vamos a cumplir 50 anos o próximo ano santo. E agora estamos no ano número 46. Eu levo vinculado a isto 44 anos. A fotografía sobre o Nadal atendémola fai anos e volvemos este ano outra vez porque nos parece o complemento perfecto as imaxes sobre o Nadal vistos desde calquera punto de vista. Cada fotógrafo ten a súa forma de recoller a luz, de recoller a imaxen e de expresar un sentimento navideño.